O BNG de Rianxo elixiu o peirao de Setefogas para facer a presentación aos medios da candidatura de Adolfo Muiños ás vindeiras eleccións municipais. Aínda que nun primeiro momento pensaba non presentarse, finalmente si o fará. Será por terceira vez, despois de obter o respaldo unánime da Asamblea Local. O actual alcalde, candidato á reelección, aspira a volver a gobernar, agardando mellorar, se cabe, os resultados dos últimos comicios municipais, nos que pasou a ser a primeira forza política, aínda que non suficientes para obter a maioría absoluta. A lista definitiva das persoas que o acompañarán non está polo de agora definida, aínda que todo apunta que haberá poucos cambios. É un proxecto efectivamente de continuidade no sentido de que levamos un tempo desenvolvendo un traballo potente no Concello, humilde, de día a día, un traballo duro que tuvemos que aturar, por así decirlo, o peor momento dos concellos cando golpeaba o conxunto da crise, golpeaba tamén especialmente a Rianxo, que era a súa economía, e progresivamente foronse dando os pasos necesarios para despexar ese panorama tamén a nivel local, para ir tendo solvencia para resolver problemas. De revalidar a alcaldía son xa varios os retos que se marca. Continuar coa mellora da situación económica do Concello, avanzar cara ao saneamento integral do municipio, seguir coa mellora das instalacións educativas, a construción da futura residencia, o desenvolvemento definitivo do Pexón ou a activación do polígono industrial. Non somos gobernos que tamén podemos presumir de algunhas cousas grandes, mas a nós o que nos interesa é o día a día da xente, das persoas, o día a día do traballo ben feito, riguroso e con sentido, que é un pouco o que nos marca, e eu creo que polo que tamén de alguna maneira volvemos a chamar a xente de Rianxo para que apoie este proxecto das persoas, este proxecto da xente, este proxecto do día a día e este proxecto que busca ser solvente e poder acometer e estar presente diante da problemática da xente. A presentación oficial da súa candidatura terá lugar nas próximas semanas, nun acto aberto á veciñanza no Cuartel Vello, no que se prevé tamén a participación de algún peso pesado da formación a nivel autonómico.